Xoves, 25 de abril, cúmprense os 50 anos do levantamento militar, denominado por todos Revolución dos Carabeis, que derrubou nun só día o réxime político dictatorial máis lonxevo de Europa, coñecido como Estado Novo e que desde 1926 viña implantando unha ditadura en Portugal. Aquel levantamento, conducido por un puñado de cadros intermedios da xerarquía militar que integraban o movimento das Forzas Armadas, o MFA, supuxo unha ventá aberta á liberdade non só para a sociedade portuguesa, senón tamén para a sociedade española e para todo o mundo progresista. Especialmente para a sociedade española, afogada pola falla de liberdade e que padecía os últimos estertores da violencia franquista. Aqueles cravos sobre os fusís, aquela revolución amable, chea de color e notas musicais, abriu un tempo de esperanza para os habitantes das últimas ditaduras de Europa e volveu a mirada entre os povos ibéricos, entre España e Portugal, tan próximos e tan distantes, pero que sempre estuveran de costas. O Ateneo de Santiago non quería deixar pasar este feliz aniversario para recordar aquel momento histórico e facer unha reflexión sobre as relacións entre os povos que integran o Estado español e Portugal. Para esta visión e reflexión ibérica, ninguén mellor que Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea, académico de varias academias, presidente do Consello da Cultura Galega entre 2006 e 2018 e rector da Universidade de Santiago de Compostela e ateneísta, cousa que tamén é de mérito. Ramón Villares vente publicar nos últimos meses un libro titulado Repensar Iberia, del iberismo peninsular al horizonte europeo, no que xustamente analiza as claves, os bloqueos e as alternativas históricas de cara a afrontar un proxecto común para os países ibéricos. Non para restaurar vellos debates, senón para pensar con audacia nun futuro diferente no que poidan xurdir outras formas de composición ibérica no marco da Unión Europea. Ninguén mellor que Villares para celebrar o aniversario do 25 de abril e reflexionar sobre os lazos de unión con un veciño tan próximo no xeográfico, cultural e lingüístico. Moitas gracias, Ramón, por estar hoxe aquí connosco unha vez máis. Boas tardes. Moitas gracias, Xosé Ramón, por esta tan gabanciosa presentación. Teño que decir tamén que esta converxencia de unha reflexión sobre o iberismo e unha memoria do 25 de abril é un pouco sobrevida, pero falarei algo desto ao principio e tamén algo no final, e senón que fica para o debate posterior. A miña idea central é, naturalmente, facer algunha reflexión, ensinar algúns fitos desto que se ten chamado normalmente como iberismo, que constituye, creo que, unha das ideas máis utópicas e ao propio tempo máis perennes que na época contemporánea se ten desenvolvido na Península Ibérica. Non ten directamente que ver o feito da reflexión sobre o iberismo co propio feito máis puntual e ao propio tempo tan importante que foi o 25 de abril. O 25 de abril tivo algunhas influencias en España, naturalmente, tivo tamén algúns medos, algúns recelos, xustamente polo que supuña de un golpe militar e de o inicio dun proceso revolucionario nun país veciño, por tanto, desde España foi visto con bastante precaución, pero ao propio tempo foi un feito que finalmente, digamos que ensinou de algún modo os pasos a dar pola propia transición política en España. Non é que se seguisen, ni moito menos, porque non tiñan a mesma orixe, nin tiña a mesma etioloxía
os actores en liza, tanto en España como en Portugal, pero moitos estudiosos teñen sinalado a idea de que o proceso revolucionario portugués de algún modo mostrou as vantaxes e os inconvenientes ou as limitacións para unha futura hipotética transición á democracia en España que ainda non se producira, nin tan siquiera comezara, porque Francisco Franco, como saben, morreu en novembro de 1975, xa naquela altura estaba de algún modo funcionando ou dando os primeiros pasos o que se puido chamar unha reacción termidoriana da Revolución Portuguesa, que foi tamén o 25 de novembro de 1975, mediante a cual se produceu como un cambio bastante notable e moi discutido e moi difícil incluso de interpretar respecto do que era a evolución natural, podemos decir, da Revolución dos Cravos desde o 25 de abril de 1974. Tuvo, como se sabe, varias fases, pero a fase máis intensa que foi a do chamado PREC, é dicir, período revolucionario en curso, de marzo a novembro de 1975, foi a que tivo unha maior agudeza, a que causou tamén algúns problemas e moita preocupación en España. Hai que recordar que en setembro de 1975 foi asaltada e queimada en parte a Embaixada de España en Portugal, como reacción frente á decisión da ditadura española de condenar e executar a cinco antifranquistas militantes en fins de setembro de 1975, de modo que foi un momento con bastantes digamos, vinculacións e ao propio tempo medos e recelos respecto do que había pasado. De modo que eu deixo isto aquí. Hoxe estamos asistindo, especialmente en Portugal, por iso lles traigo esa portada do último número que se acaba de publicar hai 2 días da revista O Xornal de Letras, Artes e Ideas, que é unha elaboración desta conmemoración ao propio tempo recuperando o cravo roxo, o cravo vermello, o carabel roxo que tanto a distingueu no tempo en que estivo lugar e no tempo posterior até hoxe, cuya memoria sigue estando vinculada xustamente aos cravos e a algúns dos que os portaban, entre eles un fusil, os militares que estaban nos tanques, as rapazas e os rapaces que os levaban tamén na súa man, todo un pobo que estaba máis ou menos coa revolución, eu diría que máis que menos, e que durante moitos meses viveu unha experiencia extraordinariamente interesante, quasi asistiron ou viron de lonxe o paraíso, pero logo ese paraíso mudou. E mudou noutra cousa que se parece máis ao que despois iba a ser tamén o resultado en España. Bueno, non lles vou falar máis desto, porque estes días estáse facendo aquí tamén en Galicia, incluso a semana que ven no Consello da Cultura, o Luz que ven terei que falar deste propio tema das transicións ibéricas naquela altura, pero sí que, como decía ao principio, hai algunha relación entre unha cousa e outra do que aquí estamos considerando, porque no contexto da propia Revolución dos Cravos reformulouse en Portugal, ao final, volverei a dicir algo sobre isto, reformulouse en Portugal unha chamada Liga Iberista. Esta Liga Iberista, que foi unha proposta dun historiador naquela altura non moi coñecido, pero que hoxe xa morreu e xa é moi coñecido, como Antonio de Oliveira Marques, fixo unha proposta de recuperar un discurso iberista para resolver a situación dos dous estados peninsulares que estaban en proceso de cambio. Portugal xa levaba máis dun ano, porque esta liga foi presentada no ano 76, e a España estaba empezando a proceder á súa propia transformación. Ao fío desto, quero dicir que esta proposta de Liga Iberista do Oliveira Marques fai unha reflexión que ten que ver co que eu sosteño como obxectivo final do horizonte europeo para repensar Iberia, e é que unha Liga Iberista debía traballar
por pensar nunha ordenación distinta, xa non só da Península Ibérica, sino do conxunto de Europa, pero, como primeiro paso, unha Península Ibérica unificada ou unida, ou acordada, máis ou menos, nos seus términos políticos, que pudese facer frente, que pudese estar en diálogo con outros grandes países europeos, como daquela, e hoxe son considerados os principais membros da Europa Occidental. Moi ben, de modo que vamos ao asunto do iberismo. E o iberismo como idea, porque a memoria do iberismo quizá é moito máis fluente ou intermitente que a do 25 de abril. A do 25 de abril está constituída unha memoria perfectamente ordenada na actualidade, mesmo con moitas investigacións, moitos escritos, moitos libros, etc. O iberismo como idea, como proxecto, é do que lles quixera falar o máis do tempo do que vou usar esta tribuna, e despois, ao final, volvemos, se queren, ao 25 de abril, e a Portugal, e a ordenación ibérica dunha forma distinta que normalmente como a coñecemos. Que é o iberismo, para empezar? O iberismo realmente, inicialmente, é unha doctrina que defende, desde o século XIX, a unión de España e Portugal. Pode unirse de moitas formas, pero o que está implícito nesta definición é que se trata dunha proposta de compoñer de distinto modo a vida política na Península Ibérica. Existen dous estados, existían no século XIX, existen hoxe, dous estados que teñen orixes relativamente comuns na parte contemporánea de constituírse en estados nacionais, é dicir, a principios do século XIX, pero esa constitución de dous estados nacionais pois tiña moitos puntos en común, entre eles, un dos máis importantes, é o de seren aplicados en dous espacios xeográficos e dúas sociedades ou comunidades políticas que se caracterizaban por ter tido, durante 3 séculos, extensos imperios ultramarinos. E de ter uns extensos imperios ultramarinos, foise pasando a idea de que era necesario, que era preciso construir uns estados nacionais. Esos estados nacionais, sobre vellos imperios, empezaron a reflexionar sobre o seu propio futuro, a súa propia viabilidade. E aquí isto nos dá para pensar que o iberismo ten bastantes caras e bastantes fases. Non é só unha doctrina que predica a unión de España e Portugal, sino que tamén propón formas de levar a cabo esa posible ou hipotética unión. Basicamente, podemos dicir que se trata ou ben dunha unión dinástica, ou que podemos chamar tamén unión peninsular, pode ser unha unión económica, que é o que aí definimos coa idea alemana ou prusiana do Zollverein, da unión aduaneira, pode ser unha unión federal, que foi prevista en algún tempo como República Federal Ibérica e que, de modo intermitente, emerxe mesmo hasta a actualidade. Un dos últimos libros publicados sobre esta materia por un experto en historia literaria, non experto en historia, ni moito menos, que Gibson, o irlandés Gibson, titúlase Hacia unha República Federal Ibérica. Por tanto, esta idea de construir unha unión federal republicana da Península Ibérica sigue estando presente. E mesmo se planteou en algún momento a idea de construir un nacionalismo ibérico. Un nacionalismo ibérico ao modo do que se estaba facendo en algúns países europeos, por exemplo, en Alemanha, sobre todo en Italia, que construíron un proceso de unificación nacional, non de segregación nacional, senón de unificación nacional, en ambos casos a través ou con dúas grandes locomotoras. No caso italiano a locomotora foi o Piamonte, no caso alemán foi Prusia. O que máis se podría parecer ao caso ibérico sería o caso italiano, é máis ben a figura, o papel, mellor do que a figura, que desempeñaba Piamonte. Isto supoñía construir non só unha unión dinástica, que podía ser, sino, sobre todo, construir un nacionalismo ibérico. Se que houbera un nacionalismo ibérico que soportase ou que fose a expresión desa unión, dese novo Estado-nación que sería Iberia, cuyo nombre estou dicindo que podía ser así, pero podía ser de outro modo. Este iberismo de unión peninsular
baixo diversas fórmulas, derivaba da reflexión que fixo sobre todo Antero de Quental, pero tamén moitos outros, algúns veremoslo despois, que observaba que existía nestas novas nacións de vellos imperios unha situación de decadencia que lles podía inviabilizar a súa posición no conxunto dos Estados-nación europeos que estaban, ademais, iniciando un proceso de construción de imperios propios. A reflexión de Antero de Quental é un referente que ainda hoxe se sigue mantendo como unha posibilidade de intelixencia desta situación, por razóns de tamaño, de influencia da religión, xestión dos imperios, etc. Os dous estados ibéricos deberían pensar en unirse ou en traballar conxuntamente, mas de Antero de Quental, que era un poeta sobre todo, un visionario, un romántico, un iberista convencido, un amigo de España, un amigo da República do Federalismo, pois non tiña armas políticas para facelo. Pero aí está ese referente. Este iberismo logo pasou a outros ámbitos, por exemplo, o iberismo cultural, que foi o que se desenvolveu sobre todo despois do fracaso da Gloriosa en España, que se representarían Oliveira Martins ou Unamuno, etc., hasta chegar ao século XX en que se inicia un proceso distinto, xa non de unión dinástica, ni tampouco de unión republicana, senón un proceso que podemos chamar, con palabras de Maragall, Joan Maragall, composición ibérica. É dicir, como ordenar ou compoñer de forma distinta xa non só España ou as Españas, que sempre se ten falado desto, senón tamén a Iberia. E aquí entra un iberismo de outro estilo, que chamarei tripartito, un iberismo no que hai tres grandes actores, que son Cataluña, Portugal e Galicia, e que desenvolven unha política durante varios decenios de tratar de transformar o que era a Unión Ibérica, a Península Ibérica, con primeiro duas monarquías, logo unha monarquía e unha república, que hai que recordar que a República Portuguesa foi creada mediante unha chamada, entre aspas, revolución, o 5 de outubro de 1910, de modo que cambiou un pouco a situación política dentro da propia península. En todo caso, había como dúas unidades políticas, unha república e unha monarquía. E disto pasouse a outros modelos de composición ibérica e, finalmente, en España, autonomismos e a outras fórmulas. Empezaremos polo principio. O iberismo é unha idea que no século XIX, na época romántica, está asimilado incluso á propia palabra Iberia. Iberia é unha forma distinta de denominar o que é España e Portugal, portanto, unha forma máis integrada. Podía ser Hispania, pero a que máis se impuxo foi a palabra Iberia. E un dos primeiros que realmente verbalizou isto foi, e o precedente de todos estes estudios realmente foi Sinibaldo de Mas. Sinibaldo de Mas era un diplomático catalán, estuvo un tempo na China, especialmente en Macao, onde elaborou o grosso dun texto que se chama A Iberia, editado en portugués, ou La Iberia, editado en castelán. Aquí, non sei se poden ver, pero dice que esta obra está escrita por un filo portugués e precedida ou prefaciada por un filo ibérico. O filo ibérico chamábase Latino Coello e o filo portugués chamábase, como é evidente, Sinibaldo de Mas. Esta foi a primeira chamada de atención sobre esta necesidade de buscar unha unión dos dous estados peninsulares con un criterio basicamente instrumental e práctico, casi económico. En fin, como dice nunha parte dese libro, si España sola vale 5 e Portugal 1, la península reunida valdría 10 ou 12. Por tanto, aparentemente, unhas ventaxas que despois fai nun anexo e todo isto. Naquel momento en que escribe Sinibaldo de Mas La Iberia, publicanse tamén periódicos ou revistas que se chamaban Iberia. Aquí en España a revista, ou periódico, mellor dito, por antonomasia do Partido Progresista foi La Iberia, que funcionou nos anos 50 e 60, de modo que Iberia e iberismo comezou a ser unha idea bastante común. Don Juan Valera, cando exerce o seu papel de representante na delegación diplomática de España en Lisboa, ocúpase bastante desta situación, preocupa isto, non era moi iberista, ni moito menos, pero era moi
moi deudo, podemos decir, dun tío del que se chamaba Serafín Estébanez Calderón, que era verdadeiramente un iberista. Escríbelle moitas cartas, en algunhas delas conta isto que realmente pon o punto nunha das dificultades máis importantes. En la península ibérica hai dos naciones distintas e lo difícil, punto menos que imposible, es fundir las nacionalidades. De aquí viría aquela proposta de abogar por un nacionalismo ibérico que supuxese a superación das dúas que aquí chama Juan Valera as nacionalidades. En todo caso, esta primeira fase inicial do iberismo non chegou a plantearse na práctica como unha unión dinástica, só foi intentada durante o sexenio revolucionario, cando se quixo elixir como candidato para ocupar o trono de España o rei de Portugal, o rei consorte, o pai do rei que estaba, pero, bueno, por razóns xeopolíticas, isto non foi posible. En todo caso, esta idea de iberismo, tanto na época inicial periodística, literaria e un pouco utópica de Sinibaldo de Mas, tuvo algunhas posibilidades de levarse a cabo durante o sexenio, pero non foi posible. E a partir de aquí dase unha pequena viraxe respecto do que se entendía por iberismo, onde hai, sobre todo, dúas personas que, un de Portugal e outro de España, representarían esta viraxe. Un é Oliveira Martins e outro é Unamuno. Oliveira Martins, que botou 4 anos traballando en España nunhas minas na provincia de Ciudad Real, coñecía bastante ben a vida cultural, política española, non era ningún republicano, nin era nada federalista, pero sí era capaz de entender a pluralidade de culturas e de linguas que existían na Península Ibérica. E, además, era un escritor de unha grande fecundidade. Unha das obras pioneiras que realmente tratou de entender isto dunha forma integrada foi esta historia da civilización ibérica, de la civilización ibérica, que foi publicada quase ao mesmo tempo en portugués e en español, na que dá un paso cara adiante e di: é verdade que existen dous estados peninsulares, políticamente non podemos abogar pola súa unión, pero sí podemos facelo desde o punto de vista cultural. Por tanto, temos dous estados, pero temos unha única civilización. E esa única civilización sería a civilización ibérica, que era un modo de resolver, digamos, que un dos problemas que o romantismo non fora capaz de levar adiante. Logo, a figura de Unamuno, que sería un pouco posterior, pero que corresponde en Portugal ao que aquí desempeñou, o que corresponde en España ao que desempeñou en Portugal a figura de Oliveira Martins, foi, no seu tempo, un dos mellores interlocutores e conocedores tamén da cultura, da vida de Portugal, dos seus dirixentes, etc. El viaxou moito a Portugal e deixou escrito este libro que é memorable, Por tierras de Portugal e España, que é unha suma de artigos que escribe máis ou menos no ano 6, no ano 7, e que reúne un libro que realmente constitúe un pouco unha pequena Biblia, ou mellor dito que a Biblia, unha pequena introducción, un vademecum, sobre o que sería este iberismo de carácter cultural. El, gracias a que formaba parte dunha sociedade dos convoios portugueses, dunha sociedade mercantil dos convoios portugueses, así como Oliveira Martins estaba nas minas de Almadén en España, viaxaba con frecuencia a Portugal, falaba moito con portugueses, acuñou algúns clichés ou estereotipos sobre os portugueses que non son de todo certos, especialmente o estereotipo da tendencia ao suicidio que tiñan, dice Unamuno, os portugueses. El dicio en boa medida porque varios dos amigos seus, entre eles un de Espiño, chamado Manuel Laranxeira, se suicidou en vida de Unamuno, no ano 10, o ano 11, unha cousa así, de modo que chegou, digamos, a conocer e a falar moito con portugueses cunha idea bastante interesante, que é, en certo modo, moi actual, que é a idea de defender a intercomprensión lingüística. El reclamáballe sempre aos portugueses que non lle falasen en español e menos en portuñol, sino que falasen exactamente en portugués e que os coitasen a él falando un castellano de Salamanca. E non sempre ese diálogo foi fecundo,
pero dá unha pista sobre como quería entender as relacións hispano-portuguesas ou ibéricas a través da cultura. El cree que como países veciños están condenados a entenderse, pero que se interpón nese punto algúns defectos non só do suicidio portugués, sino da soberbia, en fin, da suspicacia, dos melindres que invocan sempre os portugueses para poder avanzar nesa dirección. Neste punto foi cando xurdeu, tamén en conexión con Unamuno, pero non solo, unha proposta diferente de entender o iberismo. E este iberismo, que normalmente se coñece agora como tripartito, é un iberismo que ten como primeira locomotora importante a Cataluña. A Cataluña que non exerceu de Piamonte nos anos 60 e 70 do século XIX, cando se estaban por fin das unificacións de algúns espacios políticos europeos. A principios do século XX, despois da profunda crise do desastre colonial e tamén da propia crise que en Portugal supuxera o ultimato inglés e de novo repensar sobre que podemos ser nós no mundo, nese contexto é cando se abre unha posibilidade que verbaliza xustamente nunha carta a Unamuno, Joan Maragall, na que fala da necesidade de establecer ou de loitar por unha composición ibérica. E que sería esa composición ibérica? Pois unha solución que incorporase a diversidade, que incorporase, por tanto, ou que eliminase esa digamos, perda de Portugal ou extinción de Portugal desde o século XII e que puidese, digamos que, ser a base dunha futura grandeza de España. Por que de España? E por que grandeza? Porque esta posición ten que ver, sobre todo, co proxecto, digamos, imperial, que o catalanismo político comezou a desenvolver desde 1901 para resolver a atonía, a ineficacia, a inviabilidade de España como un Estado nacional. E, por tanto, que era necesario transformalo. E para transformalo se necesitaba unha implicación extraordinaria e profunda de Cataluña e dos dirixentes económicos e políticos cataláns no contexto, nas cousas de España, podemos decir. E isto que está na base desta idea da composición ibérica. Claro, Maragall non era un político estrictamente, era un observador e un analista da política do seu tempo, aparte de ser un gran traductor, un gran poeta e un gran xornalista e un gran orientador cultural. Pero podemos dicir que el transforma nun propósito, digamos que concreto, o que era unha idea de Prat de la Riba, de Cambó e de casi todo o catalanismo político daquela altura, que era rexenerar España desde Cataluña. E rexenerar España facendo unha conexión con Europa, no sentido que Cataluña tiña máis modernidade política e España tiña un atraso político. Isto era o punto no que isto podía combinarse e podía adiantarse. Que sucedeu? Que Maragall non chegou a ver as consecuencias de todo isto. Maragall morreu no ano 1911. Foi unha especie non de ocurrencia, pero de conexión espiritual con Unamuno, pero desde un punto de vista distinto. Unamuno non pensaba nunha composición ibérica política, pensaba nunha relación cultural. E Maragall dá un paso distinto de que é preciso algún tipo de entendimento político. Pero como? Isto comezou a pensarse, sobre todo, provocando unha relación de Cataluña con Portugal para recuperar a vella irmandade de 1640 e a conexión entre a revolta dos cataláns e a revolta de Portugal, dos portugueses, 1640, que teñen resultados diferentes. No caso portugués é o mantemento como monarquía independente con outra dinastía, que era a dinastía dos Braganzas. No caso español foi a retención de Cataluña dentro da monarquía dos Austrias
e, por tanto, a evitar con isto o traslado, o paso de Cataluña cara á monarquía e a monarquía absoluta francesa. De modo que podríamos decir que en términos así moi simplistas que a monarquía dos Austrias en 1640 e anos posteriores tuvo que elixir entre Portugal ou Cataluña. Elixeu Cataluña, isto é moi longo de explicar, en boa medida por razóns europeas, non por razóns atlánticas nin imperiais. Isto, de algún modo, deixou en Cataluña como unha especie de nostalgia do que sucedera en 1640. Por eso se titula no século XX Irmáns afastados, ou apartats germáns. É dicir, que temos algo en común que nos distingue e que temos que unirnos para traballar para reformar España no sentido que se identificaba casi como con Castela. Esta idea de Cataluña e Portugal de Cataluña para actuar na España grande desenvolveuse tamén cunha alianza con Portugal, a través dunha alianza con Portugal. Era necesario buscar na retaguardia de Castela un aliado. E ese aliado debía ser Portugal. Daí nacen tantas apelacións a Iberia. Esta capa de revista Iberia ten o seu sentido porque, como sabe, na Guerra Mundial, na Guerra do 14, houve unha polémica en España moi forte, tamén en Portugal, sobre que facer coa guerra, que partido tomar. E en xeral, en España, tomaron o partido da chamada neutralidade, que era unha neutralidade non de todo como tal, pero que deu lugar a unha loita entre aliadófilos e xermanófilos. E os aliadófilos, aqueles que eran máis proclives a unha intervención na guerra e estar a favor da entente de Francia, Inglaterra e Rusia contra os poderes centrais de Alemanha e Austria. Estos aliadófilos adoptaron o nome de Iberia para poñer os seus pensamentos nesta revista. Por iso que se lanza a palabra Iberia ten un sentido porque conecta co que estaba sucedendo en Portugal, que estaban debatindo sobre debemos ou non debemos incorporarnos á guerra mundial. E a razón de Portugal era por separarse de España. E era, dado que se ganan os poderes centrais, vamos a quedar sin colonias, porque nos las van quitar, temos que entrar na guerra para defender as nosas propias colonias. Bueno, neste contexto, é no que, por parte, sobre todo, do catalanismo político da Lliga Regionalista e algúns máis, se desenvolve unha gran operación de conexión de Cataluña con Portugal, na que houve algúnas figuras importantes, como Cambó, pero, sobre todo, este xoven que aí está en actitude displicente e elegante, que se chamaba Joan Estelric, que era o enxeñeiro dos proxectos culturais cambonianos e que foi un dos encargados de desenvolver esta estrategia de relación con Portugal. De modo que, de resultas de todo isto, se constituiu unha especie de iberismo tripartito na que, por fin, ten un papel que desempeñar Galicia. E Galicia é incorporada a este proxecto a través xustamente de Cataluña, ou con impulso de Cataluña, ou con apoio do catalanismo, e con apoio de algunhas figuras que surdiron naquela época moi entusiastas do iberismo e da relación con Portugal, como este que aquí lles mostro, que é Ribera e Rovira. Ribera e Rovira era un catalán, fillo dun industrial catalán, que tiña unha fábrica, creo que nacía de Tomar, en Portugal, que morou tempo en Portugal e que se enamorou da cultura, da literatura, da lingua portuguesa. E que, a partir dese momento, estou falando de principios do século XX, se convirteu nunha especie de mediador e de difusor das ideas de Portugal en Cataluña e de difusor de ideas de Cataluña en Portugal. E aí, el entra e introduce tamén Galicia e faino a través dunha, non está aquí, dunha obra que se chama Portugal, Galicia e Galicia Nación. É dicir, a través da introducción de Galicia é unha forma de reforzar Portugal e o seu
digamos, o seu pensamento atlántico, saudosista, soñador, poético e todas as cousas, que pode ser un complemento do clasicismo mediterráneo que defendía naquela altura, Eugeni d'Ors e outros. E no medio, Castela. Por tanto, había como tres grandes franxas na península, no fondo son franxas lingüísticas, franxa do catalán, franxa do castelán, franxa do galego-portugués, que representarían tres alternativas distintas, que isto que antes chamei iberismo tripartito. Esta idea, como vedes, sobre todo Rovira, concede moita importancia, tamén despois Estelric e outros, porque cree que hai tres patrias na península. E esas tres patrias, unha occidental, unha castellana e unha catalá, de algún modo interpelan directamente a Galicia. Isto que explica que o moderno nacionalismo galego, desde o ano 18 en adiante, teña boas relacións con unha parte do nacionalismo catalán, ou sea, do catalanismo, mellor dito, e boas relacións ou interpelacións co que sucedía en Portugal naquela mesma altura. Que decía e que pasaba con Galicia nese momento? A Galicia chegaron tarde estos ecos, pero chegaron. Están presentes, por exemplo, na Asamblea das Irmandades da Fala de 1918 en Lugo, onde se declara expresamente que, mentres que Portugal existe, existirá Galicia. Esta é unha moción presentada naquela Asamblea por Antón Vilar Ponte, que foi aprobada polos asambleístas. Non quere dicir que con isto fora un tratado de paz nin de guerra. Solo que esa idea estaba funcionando, estábase difundindo no contexto da cultura e da política galega. Que no expresou mellor e máis claramente foi, por unha parte, Fernando Pessoa desde Portugal, cando na mesma altura imaxinou un Estado galaico portugués. É dicir, un irredentismo de Portugal sobre Galicia e formar con el un Estado galaico portugués. E, por outra parte, desde Galicia, algúns intelectuais como os da xeración Nós e das Irmandades, aquí mostro ao que máis conversou con Portugal naquela altura, que foi Vicente Risco, viaxou moitas veces a Portugal, escribeu artigos en revistas portuguesas, relacionouse sobre todo con Teixeira de Pascuais, co que unían moitas razóns de carácter ideolóxico e de carácter tamén literario, e que fixo, digamos, unha aplicación práctica do que Teixeira de Pascuais denominou nun poema que ele escribeu directamente para ser publicado no primeiro número da revista Nós, Galiza, terra irmá de Portugal. Esa Galiza, terra irmá de Portugal, significaría digamos que un pegamento extraordinario para chegar a esa patria occidental ou atlántica ou saudosista que opoñer a patria central castellana e a patria oriental de influencia ou lingua catalana. Non estaba moi claro naquela altura que o que se pensaba en Galicia, e aquí esta viñeta de Castelao deixa algunhas dúbidas. Non é fácil de explicar por que deixan interrogante o que ele está dicindo. Cando mostra ao outro lado do río Miño e o neno lle pregunta ao seu, supoñemos que avó, non? Os da banda de alá son máis estranxeiros que os de Madrid, e a resposta do avó é realmente extraña. Non se soupo o que lle respondeu o vello. Mellor dito, a resposta é de Castelao. Preguntado algún tempo despois, solo 10 ou 12 anos despois, a un gran amigo de Galicia e grande, en fin, académico portugués, Manuel Rodríguez Lapa, naquela altura aínda xoven, non como o Lapa que se coñeceu aquí en finos do franquismo, na transición, que xa tiña outras posicións políticas, pero el, a todo isto, veu a Lugo no 1932 a participar na homenaxe que se lle tributou a Castelao. E aí preguntaronlle, o señor que pensa desta resposta de Castelao? E el dixo, eu creo que diría que sí, bueno, diría que sí, a resposta é negativa, diría que non, ou dite que sí como se vende, os da banda de lá non son estranxeiros, sino que son máis parecidos aos galegos, é dicir que diría que sí, desde o punto de vista, polo menos, cultural. Bueno, non sei se me expliquei ben. Creo que non. En tal caso, ten que haber sempre algunha perla negra dentro de... Espero que haxa algunhas perlas douradas nesto que estou dicindo.
Isto derivou por parte de Portugal, do Portugal republicano, a un pensamento que podíamos chamar así, unha forma un pouco figurada e forzada, como irredentismo portugués. O irredentismo portugués que está naquele estado galaico portugués, que imaginaba Pessoa, e estaría tamén no poema deste poeta López Vieira, que era un poeta republicano portugués que despois tuvo unha evolución ideolóxica un pouco diferente, acabou no salazarismo, en fin, iso pasa con frecuencia, ou ás veces, non digo con frecuencia, pero en todo caso este poema de «Oh Galiza, Galiza dos verdes prados, tan rimados dos nosos, por Deus abençoados, deixa Castela e ven a nós», é a expresión dese irredentismo que era naquela altura moi común en toda Europa. Por tanto, digamos que este iberismo tripartito no que o eixo occidental de Portugal e Galicia tiñen un papel a desempeñar, podría pensarse que se debía, sobre todo, a unha hipótese de integración de Galicia en Portugal, ou de recuperación de Galicia por parte de Portugal, ou de ser definida, como fixo o propio Teixeira de Pascuais, de ser Galicia a nosa Alsacia. Si Galicia era a nosa Alsacia, a Alsacia dos portugueses, era evidente que, bueno, se non haber guerra, non era fácil que se pudese recuperar, pero que se estaba pensando nunha hipótese irredentista. A hipótese non vai moito máis alá, como casi todo o que estou contando, porque o irredentismo non tivo soporte político nin organizativo, como tampouco tuvo o iberismo. Xa o dicía o propio Valera. Aquí el partido iberista es moi fuerte cando estaba en Lisboa, pero este partido es fuerte cuando está en la oposición y no cuando está en el gobierno. Matiz nada menor. De modo que o irredentismo, cando non costa nada dicilo, tamén se pode predicar. Se hai que poñer forzas políticas, diñeiro, estrategias, enfrentarse a outros para lograr este objetivo, aí xa falamos de outra cousa. En todo caso, hai uns mínimos asomos de irredentismo portugués que realmente podrían ser non comparables ao que tuveron lugar no Adriático, no Trentino, nas zonas do centro de Europa, nas zonas bálticas, que foron moi fortes na Europa daquel momento, pero ten algún parecido. Finalmente, neste punto, solo por ser vos quen sois, é dicir, a quen me estou referindo, que é Fernando Pessoa, que era bastante peregrino nas súas ideas políticas, con perdón, isto que non consta en ata, pero que nos seus escritos así fragmentarios que deron lugar a que se pudese publicar incluso todo un libro titulado Iberia, Introducción a un imperialismo futuro. Como saben, ele era bastante sebastianista e pensaba no Quinto Imperio como un modo que a chegada do Quinto Imperio para poder rescatar ou rexenerar ou redimir, mellor dito, Portugal. Tamén aquí se fai eco da mai Iberia como unha mai que pode integrar a todos os seus habitantes, os castellanos, os portugueses, os cataláns. Non cito os galegos porque non consideraba que os galegos fosen diferentes dos portugueses. Xa en algún sitio dice que a portugués, a castelán, a catalán e o resto é filoloxía. Non ten moralmente dereitos Galicia a declararse independente de Portugal ou seguir unha vía diferente. De modo que o irredentismo aquí tamén está bastante presente. Bueno, isto lévanos, por tanto, a un momento histórico no que este irredentismo tropezou con cambios moi fortes tanto en Portugal como en España nos anos 20 e, sobre todo, a principios dos 30. Nos anos 20 porque tuveron lugar dúas dictaduras, unha militar en España, durou ata o 30, outra, en principio, quasi militar, despois que se derivou cara ao civil, que foi en Portugal. Isto bloqueou en gran medida todo este pensamento, sobre todo de orixe catalana, de recompoñer ou compoñer de forma diferente a Península Ibérica. E, por tanto,
o que a partir dos anos 20 se comezou a propoñer foi justamente unha alternativa que estaba basada na idea de loitar pola autonomía integral de determinados territorios dentro de España e olvidarse en boa medida de Portugal. Isto é o que explica, como dixo nunha certa ocasión un dirixente político catalán, tamén historiador, republicano, Antonio Rovira i Virgili, que era necesario cancelar o soño do Piamonte e anotarse o soño de Irlanda. É dicir, non pensar nunha Unión Ibérica dirixida ou, en fin, comandada por Cataluña en tempo distinto ao que se fixo na Italia, senón pensar en que temos que seguir unha vía irlandesa. Por tanto, unha vía máis secesionista e non é menos integradora. Non se fixo ninguna nin a outra, pero isto é a situación na que estaba pensando naquela altura. A partir de aquí, o iberismo continuou con menos forza política, con certa relevancia literaria, e podemos dicir que tuvo algúns momentos de expresión, non a través das ditaduras ibéricas, porque foron máis ben pactos políticos e pactos chamados de amistad ou amizade, non pactos de integración, senón, sobre todo, no exilio e logo xa na creba das dúas ditaduras ibéricas para empatar co que lles decía ao principio. A idea de recuperar un iberismo completo baixo forma republicana, con forma de Estado republicano e, por tanto, federal, estivo presente moi claramente no exilio político republicano e no exilio portugués tamén republicano. máis no español que no portugués, naturalmente, pero hai algúns exemplos, e aquí traigo dous que son un pouco distintos, pero por traer un galego tamén, que teñen certa importancia. Un é a proposta de facer unha comunidade ibérica de naciones que se formulou en Londres nos anos fins do 43, durante o 44. Verán ustedes que aí hai 4 promotores que son bastante desiguais. Un catalán que é Carlos Pisuñer, que representaba o Consello Nacional de Cataluña, un vasco que é Manuel Dirujo, que representaba xa non só, ou non tanto, o Consello Nacional Vasco, senón o goberno vasco en exilio, que estaba daquela o seu presidente en Estados Unidos, en Nova York. Luis Araquistain, un socialista, membro do PSOE, que representaba, digamos, as aspiracións dunha parte do exilio republicano español, non eran só os socialistas, había moitos outros, pero importante, e Armando Cortesán, que era un xeógrafo e fora director de colonias, director xeral de colonias, me parece, que representaría Portugal. Esta comunidade ibérica de naciones non foi adiante, entre outras cousas polos melindres do propio Cortesán, porque o Cortesán dice, bueno, ustedes están falando de Cataluña, están falando de País Vasco, están falando de España, pero nós somos unha nación auténtica, somos un Estado inteiro, e, por tanto, non temos esta posibilidade de encontrarnos. Cual estaba revelando cuáles eran as limitacións deste propio problema. Pero, en fin, algo desto tamén se pode dicir que existe de outro modo. Ben, é verdade que é puramente simbólico. Esta fotografía reflite a recepción que lle fan en Río de Xaneiro a Alfonso Castelao cando, saindo de Buenos Aires, se dirixe a París para formar parte do goberno republicano no exilio como ministro sin carteira, que foi un triunfo extraordinario do galeguismo naquela altura, e persoal tamén de Castelao e de outros, e do galeguismo do interior que o apoiou, tamén dos vascos que en gran parte o apoiaron. Pero aí, o que iba, Castelao fai unha parada en Río de Xaneiro e se encontra con quen? Con exiliados portugueses, que están aí nesa fotografía. Entre eles, nesa fotografía, está Castelao, que supoño que o poden identificar. Un pouco á direita na foto, está Augusto Barcia, que iba tamén con el viaxando no mesmo barco para tomar a carteira de ministro de Asuntos Exteriores. Xa levaba o goberno varios meses en París, pero el, por cuestións de visados e outras cousas, non chegou hasta agosto do ano 46, e diante están unhas cuantas damas, entre as cuales a principal é a muller de Castelao, Virxinia, que está sostendo a bandeira republicana. Sería isto como un exemplo de unión ibérica dentro do exilio entre exiliados portugueses, exiliados galegos e exiliados de outros lugares. A evolución posterior do exilio
non deixou de pensar nunca nesto. De feito, hai moitas relacións entre dirixentes políticos exiliados ou oposicionistas a Franco do interior con dirixentes portugueses. Traigo como exemplo dúas publicacións. Unha, o Congreso Republicano de Aveiro, que se fixo no fin dos anos 60, onde unha parte, dous ou tres representantes do Partido Social, do que despois sería o Partido Socialista do Interior, de Enrique Tierno Galván, están presentes, invitados pola Acción Socialista Portuguesa, neste Congreso Republicano de Aveiro. E, por outra parte, a revista Ibérica, que na súa propia denominación quere dicir que se quere ocupar dos asuntos de España e Portugal, foi unha revista onde opositores españois, portugueses, algún galego, pero moi poucos, estiveron presentes, tiveron nesta revista unha plataforma para poder defender cara á democracia política ulterior, o que se aviciñaba, o que se imaginaba, non se sabía ainda como sería, unha alianza ibérica, unha alianza entre eles como opositores. Bueno, acabamos chegando á democracia política nos dous estados. O iberismo foi repensado tamén nos dous lugares dunha forma un pouco distinta. Quizá máis activa directamente parte portuguesa e menos activa por parte galega. En parte portuguesa houve unha tentativa de recuperar o iberismo, pero ao propio tempo de defensa bastante forte do que sería o peninsularismo frente a Europa. Por exemplo, Saramago, que é autor desta frase no que realmente está en parte inspirado o título desta conversa, o iberismo está morto, sin. Podemos vivir sin un iberismo? Non. Frase de Saramago de 1988, publicada inicialmente na revista que antes citei ao principio, o Xornal de Letras, despois está como introducción ao libro que divulgou moito en España estas cousas, que foi o libro de César Antonio Molina sobre o liberismo e outros temas, sobre o liberismo, me parece que se chama, publicado en 1991. Todo Saramago defendía o iberismo, pero ao propio tempo, antes de pronunciar esta frase, publicou o seu romance ben coñecido, A Xangada de Pedra. A Xangada de Pedra creo que é do ano 86. E Xangada de Pedra o que está contando é como Iberia se pode desenganchar, desatar, liberarse de Europa e cruzar o océano. Por tanto, era un iberismo realmente insularizado, non un iberismo que tivese en conta, por exemplo, Europa. O mesmo, outra figura portuguesa extraordinaria, unha poeta e xornalista e outras cousas, que foi Natalia Correa. Natalia Correa, que foi moi influente, sobre todo na Revolución no tempo dos cravos e posterior, publicou mesmo un libro inteiro chamado Somos todos hispanos, non ibéricos, hispanos. Por tanto, hai unha vontade de entenderse, pero unha vontade que, en algún modo, ten a ver tamén con moitas limitacións do propio nacionalismo portugués. Nesa altura xurdiron tamén algúns iberistas diferentes, ou un pouco antes. Traigo a colación sobre todo dous, Miguel Torga e Agustí Calvet Gaciel. Estes dous iberistas son menos, non son tan anti-europeos como Saramago ou como a propia Natalia Correa. Torga é bastante, de algún modo, cree moito nas posicións de Oliveira Martins de que debe haber unha cultura ibérica, unha relación telúrica coa Península Ibérica que une as persoas que viven sobre este territorio, esta pel de touro que é a Península Ibérica. Pero ao propio tempo é profundamente portugués, é profundamente defensor da idea nacional de Portugal. Cando vai polo mundo a dar conferencias, que vai a Macao, vai a Goa, vai a Brasil, fala de Portugal como se tivese alma e como se fose unha patria da que non se podía desprender. En cambio, Gaciel, que é catalán, que tuvo moito tempo para reflexionar, este libro, La Península Inacabada, hai que dicir que ten
moitas páxinas dedicadas a Santiago de Compostela e a algunhas das cousas que pasaban aquí en Santiago de Compostela nos anos 50, pero, en fin, o que el trata neste e noutros libros é de entender Portugal. E Portugal quer entendelo tamén como unha unión destes distintos bloques culturais, lingüísticos que había na Iberia. Os dous mares ou océanos que unían simbólicamente, efectivamente, a Cataluña e a Portugal, con Galicia, porque este libro aparece con 200 páxinas desde Galicia. Ten outro que se chama Portugal en Fora, que é dedicado todo a Portugal. Pero entón está Galicia tamén en Portugal e, por tanto, ten unha idea, quero dicir que, profundamente iberista e integradora. É distinta do imperialismo catalán de Prat de la Riba e de Cambó. É unha idea máis de integración cultural. E con isto chegamos case á situación actual. Torga non pensaba moito nesto, pero vedes que cando 4 escritores galegos o visitaron, ten unha reacción que non deixa de ser sutil, extraña e alentadora todo o tempo, non? El recoñece que nunca lera nada deles. Creo recordar, non teño identificados todos, pero 2, polo menos, ou 3, sí. E un deles era Carlos Casares e outro era Ramiro Fonte. Pero faltan os outros 2 onde non fixen as pesquisas necesarias para identificar. É igual. En todo caso, nunca lera nada deles. Pero, en fin, conta o ben que estaban naquela súa residencia de Coimbra onde el moraba, onde estiveron falando bebendo viño do Porto, xa se ve que na sala perfumada de viño do Porto, que se lles figurou, a él se lle figurou, que estaba recompoñéndose unha patria dividida durante aquelas poucas horas de conversa e, por tanto, refacéndose a unha tráxicamente perdida unidade. De modo que aquí temos outra vez un iberismo, digamos, un irredentismo portugués sobre Galicia que, en parte, pode funcionar no conxunto da política española. E xa, en propia democracia, con isto xa vou acabar, foi cando se deron os pasos para dar outro ritmo e outro nivel ao propio pensamento e acción iberista. Traigo dúas citas que son, de certo modo, representativas desto. Por unha parte, a da que xa aludín ao principio, a de Antonio Oliveira Márquez, promotor desta Liga Iberista, unha Liga Iberista que tivo moitos ecos en Cataluña. Había en Cataluña varios iberistas convictos e confesos, daquela época incluso que a Cataluña se le chamaba Mater Iberorum, por tanto, o berce de tantos iberistas da península, empezando por Sinibaldo de Mas, que foi o primeiro autor, que é tamén catalán, pero Macao, ou que foi a Macao. O noso en fin, Juan Manuel Pereira, que non foi a Macao, pero casi, en fin, o Señorito da Reborraina, máis coñecido como Señorito da Reborraina, o grande romance do propio Otero Pedraio. En fin, o que está a soster Oliveira Márquez é que precisa, naquel momento, en 1976, de consecución das democracias políticas, aínda non de todo, nin Portugal estaba consolidada, nin España estaba nin tan siquiera constitucionalizada, que era necesaria unha asociación ibérica para ter forza económica e cultural semellante á de Gran Bretaña, da França, de Italia ou da Alemanha Federal. Era unha visión positiva e pragmática dunha asociación iberista peninsular. Isto, desde o punto de vista político, foi tratado con bastante finura polos 2 líderes dos partidos políticos que gobernaron a Península Ibérica nos anos 80-90, que foron, por unha parte, Felipe González e, sobre todo, por Mario Soares, primeiro como primeiro ministro, segundo como presidente da República Portuguesa, que desenvolveu unha tarea moi interesante non só de acercamento cultural e político entre España e Portugal, senón tamén de creación de botar a andar algunhas medidas que foron e son, e seguirán sendo, espero que no futuro, bastante importantes. Por exemplo, as cimeiras que vulgarmente chamamos ibéricas, ainda que inicialmente non se chamaron ibéricas. É dicir, os encontros periódicos anuais que os gobernos de España e Portugal realizan para tratar en problemas comuns.
non sabemos moito desto, non se nos informa moito destas cimeiras, aparentemente non teñen importancia, é porque non queremos que a teñan. Pero algúns pasos están dados. Esta idea foi de Soares, foi quen lle propuxo a Felipe González ao pouco tempo de tomar posesión do goberno de España, fins do 82, principios do 83. De modo que hai aquí algúns pasos dados por parte das democracias políticas que son útiles e poden ser obxectivamente desenvolvibles no futuro. Con isto volvo ao principio. Esta idea de iberismo hoxe non pode pensarse nos términos antigos, nin de unión dinástica, xa non hai unha república e unha monarquía, de unión federal ou republicana é posible, pero ainda temos que decidir que república queremos, se federal ou non está ainda dito, nin polos propios defensores dunha alternativa republicana. De unión económica, sí, isto está máis ou menos conseguido, pero é informal. Entón, hoxe o que creo que podemos pensar en facer un iberismo que teña algo que ver co propio contexto no que estamos, que é a Unión Europea. É o que xustamente dicía Oliveira Márquez na súa Liga Iberista. Unha capacidade de ter un discurso propio a Península Ibérica, non a través dunha unión política moi costosa na súa transacción que é necesario ter, senón unha unión informal nos resultados, nos proxectos, nas dinámicas, na intercomprensión mutua, sexa cultural, lingüística, económica, etc. E, de feito, isto a través, por exemplo, das asociacións transfronteirizas das rexións de Portugal, no caso noso, da rexión norte de Portugal e da xunta de Galicia, están dando un exemplo de como se pode facer iberismo na práctica. Un iberismo que consiste, que permite que haxa miles de persoas que pasan diariamente a fronteira, a ponte, que non hai tal fronteira, que empresas que están en Galicia e en Portugal, que profesores están nas universidades galegas e portuguesas, que dirixentes sindicais se intercambian experiencias, etc. Todo isto é o que nos abre o futuro dese repensar Iberia ou iberismo, que foi o motivo da miña charla, pero que acabamos falando tamén do 25 de abril. E o 25 de abril, por esa razón, é moi importante para isto que estamos considerando, porque non só acercou personalmente a moitos líderes españoles e portugueses, sino que derrubou moitos muros. E esos muros que algúns, de forma simbólica, ainda permanecen, materialmente xa non teñen ninguna capacidade de intimidación, e este é o futuro que espero que nos espere. Moitas gracias pola súa atención. Moitísimas grazas, Ramón, pola túa intervención, e creo que hai moitos motivos para un coloquio. Por lo tanto, a partir dese momento, as persoas que queiran intervir, que levanten a man, lle pasamos un micrófono e poden plantexar a súa pregunta. Sobre a idea de Galicia, Portugal e achega o micrófono máis. Esa é a cuestión fundamental, non? É unha cuestión fundamental. Pero iso é Galicia, o sea, teríamos que pensar que de Galicia nace esa cuestión e está no mundo como unha das máis importantes na conciencia do mundo que estamos vivindo, non? Bueno, sí, gracias, Camilo. Eu sei que eres un apasionado destas cousas, como xa hai moitos anos que o sei, e incluso que falamos desto, e ademais que xa o practicache especialmente no teu tempo de eurodiputado. E é verdade que... Pero este é outro tema. Non é de iberismo, sino da estrategia de Galicia con Portugal, e incluída non só económica, cultural, sino lingüística. E isto é un asunto que non temos ainda resolto. Nin tampouco se pode resolver por decreto, nin aquí nin en Portugal. É evidente que formamos parte, a lingua forma parte dun tronco común, que no léxico, non tanto na fonética,
na sintaxe pois é moi casi común, pero temos que dar algúns pasos tanto en Galicia como tamén ser recoñecidos fora. Porque xa estamos conseguindo, por exemplo, que no norte de Portugal distinguen entre galegos, entre vir a Galicia e vir a España. Pero non está de todo logrado. Para eles, en xeral, ainda é vir a España, non vir a Galicia. E isto é un paso que tamén temos nos que axudar a facer. E así tantos outros, non? Entonces, eu creo que é un traballo que sí, que eu creo que por esta vía das relacións informais, transfronteirizas, comuns, cotiás, se vai ir camiñando moito máis rápido que por unha vía de decretos e de acordos políticos pola cima, ou de normas ortográficas, ou do que sexa. Creo que podemos avanzar máis nesa dirección, pero, en fin, esta é unha, ao mellor é unha ilusión miña, unha utopía. De todas formas, para Galicia esta é unha estrategia que debía ser fundamental na súa propia, no trazado das súas propias liñas políticas e económicas e en como pensar o porvir. Non me consta que eso sexa tan diario ou tan firme como debía ser, pero, en fin, se pensamos isto en perspectiva histórica, pois xa, desde os anos 80 en que naceu a autonomía até hoxe, pois díronse moitos pasos. É moito recoñecemento dese estilo. Entonces, hai que ter confianza no futuro. Más preguntas? Bueno, mentras arriba o personal, a min hai unha cousa que me sorprende no discurso do iberismo e é a ausencia do País Vasco en a construción deste modo de pensar, non? Sí, justamente, pero iso non é culpa miña, é culpa dos vascos. Quero dicir que, sí, eu citei a vascos, Unamuno vascoera, e algúns máis, pero é que a presencia digamos, da cuestión vasca na política española é moi tardía. Hai unha presencia antiga, que é a presencia carlista, ou a presencia foralista, todo isto forma parte, están os escribanos dos que xa falaba Cervantes, como os que eran capaces de ordenar a literacia do século de ouro, pero iso é outra cousa. Políticamente, digamos que non é por... Claro, as eleccións de onte puxeron moi sobre o tapete que é o problema vasco, pero o problema vasco, entrando en España, realmente non se dá até casi na República, Segunda República. Porque cando a política do nacionalismo vasco decide, despois de moitas dificultades, incluso dificultades que se dan durante a República, pero decide na Guerra Civil apostar realmente pola República, formar parte do goberno de guerra e, a cambio da resolución da instalación do goberno vasco, por tanto, a aprobación do Estatuto polas Cortes, que non estaba ainda feito ese paso, e de poder facer a guerra un pouco pola súa conta. Iso deu lugar a moitos debates, mesmo na España republicana, pero só é nos anos 30 cando dan ese paso. E ese paso foi dado e nunca foi volto atrás, até onte, nin ata mañá, supoño. É dicir que esta integración da política vasca na política española foi máis sólida, penso, incluso que a propia catalana. Pero foi moi tardía. É dicir que cando se fala do iberismo no século XIX, e cando se fala das autonomías nos anos 20, nos anos 10, 20, o País Vasco non está. A primeira emerxencia que fai un pouco é cando hai a Triple Alianza, no ano 23. Pero a Triple Alianza durou 3 días. É dicir, 3 días de setembro, 11, 12, hasta a mañá do 13, en que Primo de Rivera deu o golpe de Estado. Foi unha Triple Alianza moi corta. Despois houve unha alianza chamada Galeuzca, no 33, que se fixo aquí en Santiago de Compostela, o Pacto de Compostela, que depois foi revalidada en Donostia e en Barcelona. E logo no exilio, esa alianza foi moi forte. Pero é tardía. A presencia vasca é tardía. Así, porque os vascos, en xeral, quixeron reformar España cando a Guerra Carlista. Cando a transición do antigo réximen cara a monarquía ao Estado-nación liberal. Despois tardaron moitos anos en recompoñer eso e en transformar esa fortísima identidade política e cultural en forza
non sei homologable, pero parcialmente homologable á situación política española. E logo, hai que ter en conta que durante a Guerra Mundial non fixeron como os bretóns, nin como os noruegos, nin como os holandeses, nin como outros. Non se puxeron de lado ou non se aliaron cos nazis. Non. Aliáronse cos democracias. Aliáronse con Estados Unidos, con Inglaterra. E isto é un dos grandes timbres de gloria dos nacionalismos subestatais españois. Tamén os galegos, dentro pouco que podía facer Castelao. En boa medida, pero non con tanto entusiasmo, os cataláns. Cosa que non se pode dicir do nacionalismo español en xeral, que estuvo ben metido de cocioz con el nazifascismo. Cosa que os vascos non fixeron. Entonces, sí, bueno, creo que corren moitos clichés sobre os territorios, sobre os povos, etc., pero tamén hai que recordar os aspectos que son, digamos, que máis positivos. De modo que é verdade, a observación túa é perfecta, porque non está. É que lín o libro. Sí, xa sei. Eu mesmo tamén fiquei un pouco sorprendido, pero está os anos 30 isto non ten presencia. Eu, en cambio, escribí outro libro que tamén presentei aquí, que se chama Exilio Republicano, onde os vascos son os protagonistas. É o principal protagonista dese libro. E os seus líderes, casi os principais protagonistas. E, por iso, son ámbitos diferentes. Na ordenación do exilio, na oposición ao franquismo, os vascos foron extraordinariamente importantes. Na composición da Iberia decimonónica esta república, pois basicamente marginais. Moi ben. Preguntas? Alguna pregunta máis aí ao fondo? Dentro da miña ignorancia, que respaldo tuvo de João... Perdón? Dentro do que contexto é máis que respaldo tuvo de João Maragall esa cuestión de iberismo entre Cataluña... Sí. Que respaldo, porque actualmente, vamos, é unha miña ignorancia, eso non soa en ningún lado. Bueno, digamos que Maragall foi o que verbalizou ou escribeu algunhas destas ideas, pero nos desenvolveu políticamente, que non era o seu obxectivo. Pero esta idea do iberismo en Cataluña, nacida en parte en Maragall, outros dicen que quen lle soplou a orella, digamos, foi Ribera e Rovira. Non sei se foi exactamente así. Houve moitos outros que en Cataluña desenvolveron estas ideas de integrar Portugal nunha recomposición da Península Ibérica. Maragall non tuvo tempo a velas nin a desenvolvelas. Agora, a familia Maragall, xa por ir un pouco máis adiante, hasta o que está aquí presente nesta fotografía, que é Pascual Maragall, pasando polo seu pai, Jordi Maragall e outros, forman parte dunha das tradicións máis sólidas de Cataluña de pensar España, pero con acento catalán, digamos. E isto, pois, o avó, Joan Maragall, pois xa o fixo. Pero, claro, Joan Maragall era era un escritor, era un poeta, era un traductor, que morreu xoven, ademais, que non tivo tempo a desenvolver isto. Non se sabe se depois, cando nos anos 10 a 20, que foi cando esta estrategia imperial e a estrategia defendida por Cambón, mesmo nas Cortes de Madrid, tivo a súa maior expansión, que eu que diría Maragall. Agora, Maragall é un referente para o que chaman o luso-catalanismo. Mesmo os estudios actuais recoñecen Maragall como un referente esencial nesa, digamos, corrente de luso-catalanismo. Isto me parece que é moi importante para encadrar tamén a figura de Joan Maragall. Xa os que viñan detrás tamén integran outras corrientes, por exemplo, Pascual Maragall, e incluso o seu pai, Jordi Maragall, pois ten máis que ver cunha corrente federalista e non tanto iberista. Pero tampouco se pode dicir, se pode culpar que non haxa federalismo en España a familia Maragall, nin se pode negar que eles foron adeptos a esta propia posición. Así que son conciliables as dúas posicións. Máis preguntas?
Bueno, pois se non temos máis preguntas, damos por rematado o acto, agradecéndolle a Ramón Villares a súa presencia aquí, dándolle un regalo que xa non sabemos que regalarlle, porque estuvo tantas veces que nos ten agotado o modelo de regalo, pero en todo caso un pequeno recordo un libro sempre do Ateneo. Gracias. E eso sí,